Buenos días, bienvenidos a este pleno urgente y extraordinario con un único punto que es el convenio de colaboración entre la Agencia Galega de Infraestructuras y el Concello de Xinzo de Limia para el acondicionamiento de la avenida de Celanova, la mejora de las vías municipales y racionalización de la red viaria de titularidad autonómica. ¿Votamos la urgencia? ¿Votos a favor? Perfecto. Unanimidad. Entonces, secretaria, Dictamínase favorablemente por unanimidad de todos los concelleiros a seguinte proposta de acordo. 1. Aprobar o convenio de colaboración entre a Agencia Galega de Infraestructuras e o Concello de Xinzo de Limia para o condicionamento da AU 531. Avenida de Celanova, a mellora de vías municipais e racionalización da rede viaria e de área autonómica. 2. Acordar o inicio dos trámites para que o Concello reciba a transferencia dos créditos urbanos no Concello de Xinzo de Limia das escolas OU 531, OU 301 e OU 304, segundo previsto na cláusula terceira do convenio. 3. Comunicar o presente acordo ao título municipal para que proceda a informar a galería dos proxectos, reformulación da actuación de acondicionamento na avenida Celanova e mellora da mobilidade en Xinzo de Limia mediante o acondicionamento de vías viais municipais, así como a necesidade de informes sectoriais que deberán emitirse con carácter previo a aprobación dos proxectos. Proxecto de que se fose necesaria unha modificación dos mesmos se realice con carácter previo a súa aprobación e indicación. Dato iniciar os trámites para a contratación do proxecto de mellora da pavimentación nas vias ruas da Avenida Madrid para que posteriormente, por parte da Atención Municipal, se informe a legalidade do mesmo e necesidade de informes sectoriais que deberán emitirse con carácter previo a súa aprobación e indicación das obras. Muchas gracias, señor alcalde. Buen día a todos y a todas. Nos vamos a, bueno, nos hicimos una comisión informativa, vamos a apoyar este punto. De todos los hechos, volver a insistir no que xa vamos dito alguna vez a respecto do que é o propio proxecto da avenida de Celanova. Nos entendemos que debería darse unha volta, debería cambiarse alguna cousa. En ese sentido, pues faremos as nosas aportacións. De todos os hechos, como no informe do arquitecto di explícitamente que ese proxecto non é necesario que salga a exposición pública, nós o que se pediríamos é que activamente o Concello se puxera en contacto cos veciños e cos afectados e cos interesados no proxecto para que explicarle o contido do mesmo, para darle a oportunidade de que eles o poidan valorar e poidan facer as súas aportacións e que con todo isto se convocara no seu momento unha comisión informativa para recoller todas esas aportacións e ver se o mellor nos ponemos de acordo entre todos para modificar alguna cousa que, repito, insisto, nós pensamos que debería de modificarse. Entonces, bueno, en todo caso, como o punto de orden do día é a aprobación do convenio do proxecto, en todo caso, aprobarase no seu momento posteriormente, nós, como xa dixen, nos vamos a apoiar esta actuación. Bo días a todas e a todos, gracias, señor alcalde. E nos que xa iniciamos en comisión vamos a votar a favor, ainda que, falando do proxecto, este non é o noso proxecto. Estamos perdendo unha ocasión moi importante para facer algo bonito nesa vila, nesa rúa, e facer direccións únicas, que antes se está levando en todas as vilas e cidades máis importantes, como o caso de Pontevedra, onde o 90% das ruas das cidades son de dirección única, donde se prima as persoas que nos vivan dos vehículos. Entendemos perfectamente que por parte da alcaldía recibiron as presións por parte dos lobbies económicos da zona e obrigarían que hacer esta doble dirección. Pero, bueno, creemos que deberíase facer única exclusivamente dirección única e incluso todas que, bueno, a circulación que queren facer o que nos están dicindo que van a facer, pues vai ser unha zona que é bastante máis difícil. Se pode facer unha circulación por individuo, cando hai outra pista un pouco máis adiante, que sí daría lugar para facer unha circulación boa. E, lógicamente, este proxecto, digo, ese trozo tamén que vai de unha rotonda a outra. E un pouco máis vamos a decir. Tamén podemos facer constar que é unha pena que hasta agora está feito o proxecto, non se expuxeron os vecinos ni as vecinas da zona, todos os interesados. Nos consta que as amigas das árboles se lo levan suscitado varias veces en este servicio
caso. E, por tanto, bueno, pues había que escutar tamén un pouco a ciudadanía neste aspecto. Moitas gracias. Muchas gracias. Moitas gracias, bons días a todos e a todas. Moitas gracias, señor alcalde. Por fin, despois de 17 meses, desde que se tomou o acordo por parte da Consellería de non levar a efecto o anterior proxecto, que daquela se estaba feito baixo a nosa opinión ás presas, este está redactado dentro do mes de maio. Non é unha maravilla, como dixeron os anteriores portavoces que me precederon na palabra. Podía ser un proxecto mellorado, podía ser un proxecto moito máis ambicioso no seu trazado e incluso no tratamento do que son a día de hoxe o urbanismo en cidades e vilas onde se prima efectivamente os peóns en detrimento da circulación diaria. Pero non debemos esquecer que este proxecto vai a dar resposta sin quedanzas dos veciños por manter as árboles nesa zona, pero tamén contempla, e como non pode ser de outra maneira, porque levan delandado dende fai moito tempo, as obras das necesidades dos que residen nesa zona e, sobre todo, as necesidades de ter beirarrúas, que non as hai por ambas as dúas marxas, con dous carrís, un de saída cara a Celanova e outro de entrada hacia a Vila de Xinzo, pola vía de servicio. Na comisión de fai un mes, este grupo municipal socialista pediulle que se reuniran os veciños e que aceptaran a solicitude feita por esa plataforma que daquelas se opuxo, e con razón, a que o anterior proxecto se levara a cabo. Polo que se ve, ninguna cousa nin outra. Nos, neste plenario, reiterámoslle outra vez que faga vostede un exercicio de información e participación veciñal para que sexan os propios veciños os que podan aportar tamén melloras a ese proxecto, se que ainda estamos a tempo. Despois de examinar o expediente deste proxecto e de ver incluso a redacción do propio proxecto do que é en concreto a Avenida de Celanova, vemos que tamén agora que estamos a aprobar o convenio, vostedes foron áxiles nas demandas que lle fixeron a Xunta e que van a financiar obras que se detallan, que detallou a secretaria con 3 actuacións importantes. En Celanova, na Avenida de Madrid, nesas beirarúas novas, e tamén nos viais municipais que ascende a un orzamento de 900, solo eses viais a 967.000. O montante total son 2 millóns de euros por parte da Axencia Galega de Infraestructuras. Que vai a facer as obras vai a ser o Concello de Xinzo e nas cláusulas do convenio que vamos a aprobar hoxe está redactada na cláusula sexta a posibilidade de constituir unha comisión de seguimento coa participación de un representante da Axencia e un representante do Concello. Non sei se teñen vostedes previsto crear esa comisión de seguimento para que estas obras cheguen a bo porto. Nos pediríamos que si a fixeran e tamén nos gustaría que incluso mellor un representante poda ser tamén da oposición. Este grupo, vendo o importe da subvención nominativa directa que fai a Xunta de Galicia, este Concello non pode votar en contra de ninguna maneira, como tampouco votaría en contra de outro proxecto desta magnitude. Xa que creemos que dende Touriño, dende o presidente Touriño, dende que gobernaba aquel maldito bipartito na Xunta, nunca vinieron un importe de 2 millóns de euros para obras en Xinzo. Por lo tanto, esperamos que as obras se agilicen, esperamos que teñan en conta o que se falou na comisión de dar resposta á solución dos problemas de saneamento na marxen dereita de algunos veciños pola intensidade ou, digamos, pola magnitude dos edificios que agora verten augas residuais que se teñan en conta e que, ao mellor, haxa que solucionar eses problemas con alguna estación de bombeo. Por lo demais, alegrarnos de que se firme este convenio o antes posible, alegrarnos de que o montante das obras ascendan a unha cantidad importante e desexar que se fagan o máis rápido posible. De momento, nada máis. Moitas gracias a la oposición que apoia a aprobación deste convenio, que efectivamente é un convenio importante, unha cuantía importante que mudará a execución das obras que se prevén nel ao urbanismo en Xinzo, e o urbanismo artificial todo sustentable e máis humanizado. É unha obra que é unhas obras que recollíamos este grupo de goberno, e quero recordar que o anterior alcalde do IPP lo dedicou a
un compromiso que levamos no noso programa no 2015 e levamos que o apoyen. Recollemos tamén as sugestións onde fai a oposición, obviamente se formará esa comisión de seguimento e completaremos ese urbanismo que todos aspiramos con esas obras que tamén lo ten o Concelleiro de Obra encima da mesa, que se van a completar esas actuacións do barrio de abaixo e a Avenida de Madrid, e entre todos e con apoio de todos, se conseguimos financiamento, pues mudaremos definitivamente o urbanismo de Xinto. Vale, nada, moitas gracias. Yo simplemente quisiera responder a algunas cosas que se han anunciado aquí por parte de la oposición, ¿no? Para Ramiro, que me cuenta de que el proyecto que da una vuelta, es cierto que ahora vamos a aprobamos un convenio, ¿no? Pero desde la Xunta ya están abiertos desde el primer momento a que esto, hay un proyecto que ya está establecido y que vosotros creo que tenéis ya en un CD, pero que está abierta a cualquier cambio de mejoras que pueda incidirse en las reuniones que podamos tener con los vecinos. Reuniones, que decía la señora Lara, que ya están establecidas incluso en el convenio. Una vez que esté hecho el proyecto, ya una vez finalizado, pues se presentan y se pueden ver qué mejoras a partir de ese proyecto se pueden realizar. Y respecto a la vía única que hablaba Manuel, es cierto que a lo mejor podríamos haber establecido una gran avenida un poquito más ancha. La dificultad de los árboles lo impedían, por un lado, ¿no? Porque evidentemente son obstáculos para poder establecer una vía más ancha. Pero consideramos, hablando con un montón de vecinos y gente de la población de Xinto, de que realmente lo ideal era que pudieran ir y que pudieran volver con la misma avenida. Simplemente eso. No obstante, muchas gracias a todos por la buena aplicación que tiene este proyecto. Vamos a votarlo, vamos a favor. Aprobado por unanimidad. Muchas gracias. Yo quería, sobre la convocatoria de estos plenos, Sí. yo quería decir que habría que procurar facilitar a los concelleiros existentes los plenos. Yo trabajo en un instituto, yo non podo utilizar o teléfono móvil. Eu enterei nun recreo, porque os meus compañeros, pois, me avisaron antes de unha convocatoria. Entón, non me parece que sean as formas. Últimamente, está se patinando moito con este tipo de plenos extraordinarios presentes. Eu creo que se poden hacer as cosas con un pouco máis de previsión para que nos podamos organizar, para que podamos asistir e para que, por exemplo, eu, que son un traballador responsable, poida prever unhas tarefas para os meus alumnos, ¿no? E non deixalos tirados. Bien, te explico. Este pleno estaba preparado, bueno, este convenio estaba preparado para ser aprobado en el próximo pleno, el pleno común. Pero por motivos de la Xunta, que nos ha exigido realmente que el pleno fuera inmediato, pues hubo que acabarlo de esta manera. Yo estuve llamando a todos los concejales. De hecho, he tenido muchísimos problemas para concatenar a todo el mundo en su horario. Y si te fijas, los que hemos perdido, en parte, hemos sido nosotros, que falta una persona, porque no podía venir hoy. Yo he intentado que la oposición pudiera estar aquí, toda en pleno, ¿no? De hecho, algún compañero mío, pues, se enemistó un poquillo conmigo porque desee fastidiar mejor algún horario y alguna cosa que tenía que hacer la ha tenido que demorar o atrasar o salir quitando, ¿no? Le pido un montón de disculpas, pero hemos sido obligados por la Xunta, desde luego, no ha sido una cosa que haya partido de nosotros.